Enchantada, en Xoán 23, número 8. Manidén Saúde Oral. Doutor Manuel Xesús López García, médico dentista. E doutor David Fernández Fernández, ortodoncista. Últimas tecnologías e equipamento de vanguarda. Todas las especialidades odontológicas. Precios muy competitivos. Manident, a tu clínica de confianza. Esta tarde presentábase no centro do Viño en Monforte a iniciativa Etapa Sacrata, pero en realidade o proxecto xa se estreou durante a Feira do Viño de Chantada, onde aproveitamos para conversar coas súas impulsoras e tamén cos primeiros clientes deste novo produto. Trátase dun produto turístico específico que se estreou con un paquete de enoturismo que achegou a visitantes de fora desta zona a Ribeira Sacra e a cita cos viños de Chantada. Paula González, profesional da comunicación, e Sonia Seijas, do turismo, residen nesta zona. Seguramente lle soarán por outras iniciativas. En este caso, son as promotoras e punto de conexión dunha axencia de viaxes galega con este territorio. Etapa Sacrata é un proxecto para intentar organizarle un pouco a la gente las visitas dentro de la Ribeira Sacra, para que no lleguen aquí y tengan pues mucha oferta de bodegas, mucha oferta de iglesias, mucha oferta de turismo activo, pero no hay digamos una coordinación que le dé pues este paquete para hacer durante un día, y eso es lo que nosotros estamos intentando hacer, tanto de enoturismo como de naturaleza, fotografía, bueno, diversos temas, ¿no? Porque sois un equipo de dúas, no, que vos repartides un poco o área no que traballades, ¿no? Claro, cada unha ten os seus paquetes, son a fallos de enoturismo e o fagos de naturaleza, que levan fotografía. Eu estou bastante volcada no tema dos cans, casi todos os meus paquetes pues, mezclan, por exemplo, temos unos untas que é viño e cans. Vale, para que podas vir con eles, facemos senderismo, comemos, pero logo vemos unha bodega e os donos dos perros poden estar con eles na bodega a facer un curso de cata. Queremos normalizar que a xente veña a Ribeira Sacra, se lle gusta o viño, se non lle gusta, se lle gusta os cans, que sempre tenga un plan para escoller. O objetivo é viaxar pola Ribeira Sacra dun xeito cómodo e con plans axeitados para todos os clientes. Viaxar con nenos pode ser máis doado, tamén viaxar en grupo ou de xeito solitario. A finalidade desta iniciativa é facilitar esta experiencia. O primeiro grupo que viaxou con Etapa Sacrata fixo cunha intensa fin de semana de cultura, patrimonio e no turismo e lecer. Aterrizaron na Feira do Viño, pero iso entraba nos seus plans. Aquí visitaron os postos de varias adegas para catar distintos viños guiados polo sumiller chantadino Bruno Lobelle. Pois hoxe estuvemos cun curso de cata mañá. Fomos dar unha volta a coñecer un poquinho a zona e nada, agora viñemos aquí a feira a coñecela un pouco. Bueno, primeiro curso de cata e agora digamos a experimentalo, ¿no? Exacto, sí, a poñelo en práctica, exacto. Despois de que che conten un pouco, sabe diferente o viño? Sabe diferente, sí, tes unhas ideas, unhas nocións básicas que sí, sabe diferente. Tens máis idea de como vimos esta mañá, exacto. A primeira experiencia foi moi positiva e así o detectaron as súas impulsoras. También hai algo, bueno, moi importante para nosotros, que era el transporte, porque sí que notábamos, yo por lo menos, que tener la bodega, que la gente venía y se cortaba mucho de beber por el tema de, claro, es que luego tengo que coger el coche, entonces probaban un poquito, al tener minibús, sabes, se despreocupan y pueden probar lo que sea y... O éxito foi combinar diversas actividades como visitas a Fervenza ou Ecomuseo de Arxeriz e sendeirismo de Ribeira. Aquí hai un potencial tremendo, que pasa que non está organizado. A xente ten unha bodega, pero non ten visitas. Entón, nos ofrecemos eso, que ti organices o paquete enteiro, te olvides de todo e con precio fechado. Sabes sempre o que vas a pagar. Damos todo incluído, as comidas, o transporte, a visitas bodegas, va todo no prezo. A través de internet ou tedes unha axencia física? A través de internet. A través de internet. Somos modernas, sí, todo sí, internet. Hay que modernizarse, ya hoy, si no estás en internet no existes. Bueno, é máis práctico para todo mundo. A súa próxima parada estará centrada na Feira do Viño de Amandi en Sober, e no contorno do Sil. Para o mes de abril xa teñen preparada unha fin de semana dedicados que posúen cans. Baixo nome, Fin de Perruno, ofrecerán actividades de sendeirismo nos roteiros axeitados para pasear con estes animais e charlas coa etólogo Rita Campos. En maio haberá unha actividade para os amantes e afeccionados á fotografía, a primeira edición de Fotosenda da man do xornalista vigués Marcos Canosa. Xa preparan unha batería de paquetes e plans para un día, sempre segundo queren salientar, baixo a filosofía de propostas de calidade.